A frota galega pide un aumento das axudas para o desguace. O Ministerio de Pesca publicou unha subvención de 9 millóns de euros, unha cifra moito menor que os 60 millóns de euros de Irlanda. Os pescadores reclamaron ao goberno un plan de reconversión con axudas ao despezamento de barcos que permita o saneamento e a supervivencia da frota española ante a crise que están a vivir. No caso de España son 9 os millóns de euros que se poñerán a disposición de toda a frota española para facer fronte aos desguaces. O presidente da Federación Galega de Confrarías considera esta cifra irrisoria. Aquí xa levamos uns anos reclamando que sí que ten que abrir os desguaces máis, porque da forma que estamos agora é casi inviable manter unha empresa. Entonces hai moitísima flota, tanto de arrastre como a de cerco, barco de altura, de litoral, barcos de artes menores que están deseando que se abra o desguace para poder desfacer o barco. Sí, nada, é unha cifra irrisoria, non? Para a cantidad de barcos que se están hoxe en día a meter para o desguace, que están solicitando o desguace, daría para unha clase de arte sola. Non chegaría nin para o cerco, nin para outra arte para o arrastre, e xa non falemos de barcos de altura, de gran altura, non? Que están tamén deseando a ver que aba desguace. Esta crise débese a diferentes factores, desde a suba do gasoil ata as trabas que lle poñen dentro da Comunidade Europea. Pois débese moito, en gran parte, a todas as trabas cantas estamos tendo, non? Non solamente ao precio do combustible, que baixa casi o 40 ou 50% en estes momentos, que veixo un pouco dos gastos que ten unha empresa para poder salir ao mar, senón por outras cousas, non? Por outras cousas, a Comunidade Europea está nos poñendo moitísimas trabas para traballar. Sabes, fijades que hoxe en día estamos con esas 87 zonas que nos queren cerrar a pesca, tanto barcos de litoral, barcos de artes menores, ou que son os cantiles en barcos de gran sol, pois desde Irlanda hasta Portugal, ou hasta por baixo de Portugal hasta o Golfo de Cádiz, e entón estas cousas son, a parte de outras que nos están cerrando, como sabemos todos, que a Comunidade Europea estamos ca Agenda 2030, que nos queren cerrar tamén un 30% de todas as zonas de pesca para que sean áreas protegidas. Entonces, outras máis que se están para salir ahora os poen polo tema dos eólicos marinos, sempre van en restricción do mariñeiro, do sector pesquero, non? Desde a frota galega consideran que non se está a ter en conta as consecuencias que ten a nivel económico todo isto. Efectivamente, hoxe en día o que se está pensando todo é pénsanse en verde, bueno, hai que proteger, pero o que non está mirando é polo sector, non? Aquí a única especie que vai a quedar extinguida vai a ser o pescador, o mariñeiro, porque outras especies están se protegendo, é o mesmo que hai que protegelas, pero o que temos que mirar é o futuro das nosas familias e do ser humano tamén, non? A isto súmaselle que non existe o relevo xeracional e falta de tripulación por diferentes factores. Non hai relevo xeracional porque as empresas se non dan, non podes pagarlle a un empleado teu, a un mariñeiro, como deberías ter un sueldo digno, porque a pesca é do que vai, o armador que vives é da pesca, non é un sueldo fijo, senón que tens que vivir do que pescas, do que vendes, e depois hai que sacar os gastos, a maioría que é casi toda para gastos, non? O cerco galego móstrase partidario deste tipo de axudas para desguace, xa que a situación é cada vez máis complicada. Como non vamos a ser partidarios de que lle veñan a xente que quere ir botar o barco a desguace, que aba cartos as axudas para desguazar? Claro que sí, pero que a repartan ben repartida, porque van a vir barcos grandes. Vai a ser que antes lle deron as axudas cando foi para facer barcos para ir pescar afora os atuneros, e levan todos os cartos, non? Que poñan unha partida para os barcos de cerco, outras para os de artes varias e outras para o arrastre. Que poñan as partidas, que repartan ben as partidas que hai. E que sí, que se den axudas, que non queren ir ao mar máis porque o barco non é rentable ou non hai peixe suficiente para todos. Pois que se den as axudas que se deronse toda a vida. Vamos a ver, a Cerga nin apoia nin desapoia. Eu o que dixo é que a flota había que tratar de aguantala porque non temos tanta flota. A flota que temos, boa falta nos fai para aguantala. Ahora, se un armador, un home non é capaz de superar e veñen os desguaces, ten que desguasar, pois, que lle vas a facer? Cada unha a súa empresa sabe o que ten a máis o que debe. Este ano, o barco que sea capaz de ganar para os gastos, que lle bote un día lo paje, que se lo llevan todo. Bueno, pois estamos así.
As consecuencias que terá isto son maiores e suporá a desaparición de gran parte da frota e dependencia de outras artes. Pois a verdade que si, eu polo que teño entendido por todo Galicia, non solamente se cherixe nunha arte sola, senón en arrastre, en barcos do cerco, en barcos de artes menores, en barcos de altura, de gran altura. Hai moitísimos armadores que se quedan de fase do barco porque non ven viable, non son capaces de levar isto para adiante. Entón, isto vai a repercutir moito en toda España, entón, na economía de toda España, vanse a perder miles de puestos de traballo, e iso vamos a ser dependientes, o país vai ser dependientes, que non vamos a ter nin para comer, non? Porque estamos falando de un produto que do noso traballo que é para a alimentación e dos máis sanos que hai, non? É con menos pegada de CO2, claro. Os 60 millóns para despezar algúns dos 2000 barcos de Irlanda multiplican por case 6 os 9 millóns de euros inicialmente consignados polo Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación para os 7.852 pesqueiros españois activos.